vou a comenzar polo final, vale? Que anunciando os próximos actos que temos, porque sempre pasa o mesmo, que logo cando remata moita prisa e moita xente marcha sin saber un poquinho o que temos por diante. Entón, o primeiro que temos por diante, despois desta presentación, é o 13 de abril Sobres. Bueno, este é un acto que non, digamos que non é do bien, non, o sea, vai a ser aquí, pero non organizo bien, que organiza Modepen, e é sobre a lei escriba fondos de pensións e financiación. E a charla vai a dar Xavier Pérez Dávila. Logo, o día, este é un Sobres, 13 de abril. As 8, non, Jesús? Sí. Vale. Logo temos o 15 e o 16, que é sábado e domingo. Temos a Xeira Arén Miñor, a número 27. Digamos que pechamos o tríptico da bisbarra do Deza. Entón, vamos a visitar, a ver diferentes localizacións pouco coñecidas dos concellos de Lalín, Silleda, Chantada e Rodeiro. Isto sería o 15 e 16. O mércoles próximo remata o que é o período de inscripción. Logo, o 22 de abril, sábado, temos a entrega, como todos os anos, do premio Vitoriano Taibo, que vai a ser no Auditorio Luis Tobío de Mondován. E o 28 de abril, venres, temos unha palestra sobre Don Paco del Riego, que vai a estar como poñente outro coñecido noso, como é Antón Mascato, vale? 28 de abril, venres. Bueno, pues ahora vou a presentar, vou a facelo, digamos, de un xeito distinto a como facemos, bueno, como fago eu noutras veces, porque, bueno, temos, non é un convidado, para nós é un compañeiro máis, non? Unha persoa, Albino, que xa viu por aquí moitas veces, non? Xa leva anos con nós, con diferentes temáticas, bueno, unha persoa, bueno, son coñecedes que sabe moito e o explica moi ben, non? Entón, bueno, non quería falar da súa vida e da súa obra, non? Que, bueno, está na internet, non? E a podedes ver todo, bueno, todas as súas publicacións, as achegas, as súas reflexións, os seus libros, o que non está en internet é o que vou dicir agora. Desde este instituto estamos e estaremos eternamente agradecidos a este persoeiro da cultura galega e da cultura universal polas múltiples achegas e o seu traballo a prol do patrimonio do medio natural e por familiarizarnos, clarificarnos e falarnos dun xeito humanista dunha materia tan controvertida, tan revirada, tan ambigua, con tantas variables e ramificacións, con palabras e termos ás veces inintelixibles como é a economía. Quédome con esta frase frente á sociedade de mercado, sociedade decente. Grazas tamén polos teus escritos e polos teus ensaios sobre o capitalismo, o benestar laboral e social das persoas, o crecemento e a sostenibilidade, o desenvolvemento social, o consumo versus progreso, de como e por que funciona o mundo, dos grupos de inversión, dos novos modelos de negocio, do hipercapitalismo digital e as corporacións globais, dito de outra maneira, dos tendeiros do mundo,
dos estudios de valoración económica na conservación dos espazos naturais, do colapso social en forma de inflación e recesión, dito por ti, chapapote invisible, do colapso das grandes vilas, de como salvaguardar a diversidade lingüística e cultural, de como evitar que a digitalización subordine a alfabetización, do control demográfico global e dunha migración legal compensatoria, da moratoria, por exemplo, indefinida dos organismos xenéticamente modificados e as súas patentes, de vencellar o ritmo de robotización a reducción da xornada laboral, dunha xestión social das novas tecnoloxías nin megatécnicas nin tecnocráticas. E, por suposto, por presentarnos a Galipedia como unha valiosísima ferramenta social de xestión colaborativa e de recoñecemento do noso país. Isto foi unha das últimas achegas que tivemos, o sea, que tivemos por parte del, que foi o ano pasado, fai uns meses. Bueno, e agora xa, seguíndonos a o que nos ocupa, que o libro, o país dos sen alma, Rosendo Salgado, en Australia, 1846-1899. Bueno, como ben dixo, Albino, a primeira edición, publicouse no ano 2014, que está en castelán, coincidindo co bicentenario do nacemento de Rosendo Salgado. E a segunda edición, se mal non me equivoco, é de finais do ano pasado, que xa está na lei. Podemos falar dunha crónica, dunha aproximación da estadía no continente australiano do tudense Rosendo Salgado e a súa contribución a dignificar a un pobo e, por extensión, a todos os povos indígenas do planeta. Rosendo Salgado, unha vez en Australia, observa as falsedades e presuicios que os blancos tiñan cos aborígenes, roubándolle as terras, abusando deles en todos os aspectos e formas. Demostra que están capacitados, igual que a nós, para resolver calquer problema e adaptarse a calquera circunstancia. Entendo, Albino, que non só queres recuperar a figura histórica e obra de Rosendo, sino proxectala ao século XXI, cunha dimensión e un pensamento universal, por riba dos tempos e a sociedade. Temas como racismo, supremacismo, globalización, desigualdades de xénero, sostenibilidade social e ambiental. Entre outras cousas, trátanse neste libro, como vedes, de absoluta actualidade. Bueno, como diste, hai unha frase que me gusta moito, que diste que, bueno, xa veredes que hoxe ides a derrubar falsos mitos sobre a persoa que está escrito este libro. Como di Albino, o que quere é evitar que Rosendo estea soterrado debaixo de follas de eucalipto ou soterrado de presuicios anticlericais. Que, bueno, que xa nos lo contará logo, si queres. Esa, para concluir, bueno, teño entendido que a túa intención, a túa ilusión sería que esta historia traspasara o papel e chegara ao audio visual, non? Penso que daría para moito. Rosendo Salgado é unha figura máis que interesante que seguramente se nacera en outro lugar tería moita máis repercusión. E, bueno, xa vos deixo con o noso querido e admirado Albino. Moitas gracias polo que acabas de decir. Estou contento de volver a partillar con vos aquí no IEM, pois, a presentación do libro, non? E agradecido, por outro lado, por poder facer uso, unha vez máis, deste foro, non? Porque hai cousas que
teñen valor e non teñen precio, verdad? Entón, hai cousas que rimbombantemente se chaman capital social e o IEN é un exemplo de capital social. Tendes aquí, desenvolvendes aquí, cantidad de actividades, tendes un tecido social moi útil para moitas cousas e, polo tanto, non é frecuente atoparse con este tipo de institucións. Por outro lado, entón, a parte do IEN, pois, os que estándes aquí, eu non podo menos que agradecer a presencia a esta charla sobre un veciño da comarca do Val Miñón que nasceu, acabas de decilo, hai máis de 200 anos. Entón non deixa de ser unha cousa bastante insólita. E dito isto, a mí o que me preocupa, xa te adiantaches a comentalo, é que se considere a Rosendo cousa de maiores, xente maior, cousa do pasado, cousa de eruditos, ou de nostálxicos, porque eu o que pretendo é todo o contrario, é dicir, que aquí vamos a falar de cousas que siguen, desafortunadamente todas absolutamente vixentes. E a mí o que me gustaría, pois é que eso, xa o dixen en Tui outro día na presentación, pois é que en vindeiras ocasións, sobre todo en Tui, que pensan facer unha xornada anual sobre Rosendo, que se fora chegando a xente máis moza, porque creo que hai material de abondo, se houbera sensibilidade e espacio nos nosos institutos de ensino medio, se non estuéramos todos tan obsesionados con certas carreiras cuantitativas docentes, verdad? Pois para abrir espacio ao moito que hai nesta periferia. O libro que edita o Servizo de Publicación da Universidade de Vigo tendelo aí na súa portada, xa se dixo que previamente hubo esa edición. A nova edición está en galego. A nova edición inclúe un capítulo sexto extenso, que é un capítulo que non está na edición en castelán, é un capítulo no que eu, digamos, expoño a miña visión de fondo do que está pasando en Australia con Rosendo. Digamos, é o capítulo máis ensaístico e é no que, evidentemente, un se dá conta, polas citas que eu fago, de que entra inmediatamente un en interlocución, veremoslo agora, con xente de primeira división a escala mundial, porque o personaxe se anticipou a moitas cousas que logo foron quedando claras. En calquer caso, sempre pretendín facer, porque hubiera sido fácil facer o contrario, facer algo sintético, breve. Eu non quero asustar a ninguén, porque en cuanto a xente en xeral ve un libro de 200, 300 páxinas, xa as posibilidades empezan a ser decrecentes. Ben sei que debe haber un grupo, digamos, exquisito, entre os que me encontro, que somos capaces de mercar libros de 500, de 600 páxinas, e cuanto máis largo, mellor. Pero isto, desafortunadamente, non é o habitual. É mellor empezar así con algo un pouco máis breve, non? E, ademais, a ventaxa é que esta edición está a piques de esgotarse. Tiña dúbidas de que quedaran exemplares para traeros aquí a Gondomar, pero sí, que os había, deben quedar moi poucos xa, pero para min a enorme ventaxa que ten a edición esta en galego do Servicio de Publicacións, como vai suceder con outros libros previos meus que se editaron aí, é que en este caso o 1 de xaneiro do ano que ven queda en acceso aberto en internet, polo tanto, aí xa o acceso é universal, en galego, pero gratuito e universal, e ese é o mellor soporte no que unha institución pública pode facer a distribución de un material. Isto non o podo facer ca edición en castelán, non o podo facer con outros ensaios, pero sí, dende que traballo
co Servizo de Publicacións da Universidade, este é unha razón de moito peso. Volvendo entón a esta edición, a min, claro, digo, o primeiro que habría que falar, que xa con isto daría para estar todo o rato, non? Pero bueno, é unha maneira de empezar, é justificar o título. Por que o país dos sen alma? Aí está todo. Aí está todo. País, hombre, Rosendo chega nos anos 1800 e algo a 40, 50, non lembro ben agora, bien, a un sitio que é 15 veces España, a un sitio que é o dobre do territorio da Unión Europea. Chamarlle isto un país, isto é unha parte do mundo, é un continente en si mesmo, non? Vamos, chega a un sitio de un gigantismo en todos os sentidos, non? Sen alma, bueno, porque él vai, por súa labor de misioneiro, non? Vai co obxectivo de evangelizar e, por lo tanto, de entrar en contacto con xente que somos nativos de ali. E entón, cando poño sen alma, é que quero nomear o conflito de fondo que hai aí entre creacionismo e supremacismo. Darwin acababa de estar ali. Darwin probablemente non, con toda seguridade, pola súa teoría e por seu desenvolvemento intelectual, Darwin non cree que a Terra nin o home teña sido creado por Deus, non? De feito, ese é o seu problema de fondo, publicar a súa obra tivo o compás de espera que tivo por ese tipo de conflito, non? Sin embargo, Darwin, tanto polo que di eli cando chega a Australia, como que dixo respecto de outros povos primitivos que veu polo mundo no seu viaxe anterior no Beagle, el está contaminado de unha cultura imperial que campa as súas anchas no Reino Unido, que é un absoluto supremacismo. Ou dito de outra maneira, Darwin pode creer que aqueles aborixes efectivamente non foron creados por Deus, verdad? Pero tende a creer que están moito máis cerca do mono dentro da súa concepción de evolución, verdad, que do cidadán occidental que ele é e os ingleses que chegan ali, por máis que foran proscritos. Rosendo é ao revés. Rosendo chega uns anos despois, Rosendo supone, non hai ningún problema en creer que el sí cree que o mundo e o home e todo, e as razas, todo, foi creado por Deus, sí, pero inmediatamente un constata que Rosendo non é supremacista. Rosendo, en todas, desde que chega, en todo o que fai a continuación, el empeza a capturar sinais que lle dicen, no, esta xente está moito máis cerca do que eu son, moito máis cerca, que moitos, que presuntamente occidentais ou que tal. E vou a demostrarlo, porque o problema era demostrar que iso era así. Ahora, para demostrarlo, vai a facer, pues, en fin, algo que tamén é discutible, pero para o objetivo que lo fai non vai a ter ninguna dúda. Ben, probablemente nós, a estas alturas da película, pues probablemente podríamos ser coller de Darwin a parte boa, non, verdad? Non somos creacionistas, pero tamén coller de entón de Rosendo a outra parte, non ser supremacistas. E entón, o mellor empezamos a mellorar. Isto fixeron outros que viñeron despois tamén. Por exemplo, hai unha cousa final que fixen unha semblanza con Nelson Mandela que non me parece que sea exagerada en absoluto.
Vale, teño país e teño sen alma, pero quédame o dos. E ese é o miolo da cuestión. Porque ese continente, habitado por, desde había milleiros de anos, por xente que non está moi distante de nós, os que chegan ali recentemente, os ingleses, os escritos e os viaxeiros que chegan ali, dicen, no, isto, como se fixemos antes outros en América e en outros sitios, esta terra non é de nadie, isto é terra nullus. No, aquí, ahora nos chegamos e empezamos a emitir títulos de propiedade. Pero ali había xente. Ali estaban estes aborixes que levaban ali miles de anos, demostrando que eran capaces de vivir dignamente o seu xeito e que Rosendo se dá conta de que levaban como cazadores e recolectores, eran impecables, era xente que tiña unha cultura para eso inmensa, probablemente chegaron ali no seu origen como navegantes de fortuna, pero os que se dedican a isto, pues, probablemente datan isto antes de chegar de África a Europa, chegaron algúns a Australia, e claro, cazadores recolectores, negros, cazadores recolectores, non son nin agricultores, non hai nin vilas, nin cidades, non hai nada desto, non? É dicir, isto, como dirán antropólogos, este é como un choque entre unhos astronautas e unhos extraterrestres. E Rosendo, cando ten ese cruce, bueno, el rapidamente entende que o que está en xogo aí é que a esta xente a están convertindo en refugiados internos no seu propio país. É dicir, a están arrinconando e a están exterminando, a veces xa literalmente a paus, a veces con enfermedades, deso tamén se deu conta Darwin, pero sobre todo porque a súa forma de vida, que é xestionar un territorio que non está acotado por títulos de propiedade, como cazadores e recolectores, veñen uns tipos que dicen que se van a dedicar a gandeiría e que lles tienen uns títulos de propiedade e que se acabou o conto. De maneira que isto está provocando uns refugiados internos. Interésame destacar este concepto, refugiados internos, e entón Rosendo que vai intentar construir unha especie de balsa, de arca de Noé, para acoller a unha parte pequena desos refugiados internos e demostrarle aos que están dispostos a exterminarlos radicalmente, demostrarle que están cometendo un error gigantesco. E é distinto que o teña demostrado Rosendo que o error era gigantesco, ainda que sea para 100 personas, que non terse demostrado. Todos poderíamos sospeitarlo, non, pero se está demostrado, entón quere decirse que se non se fixo a gran escala o que fixo Rosendo é porque non se quixo facer. Non hai disculpa xa. Está demostrado que se podía facer algo dun xeito e que non se fixo. E este é o gran problema que ten, de momento, e seguirá tendo, que deberíamos ter todos os que en alguna vez fixemos tropelías deste tipo, o goberno e a civilización nestes momentos australiana. Teñen un problema moi difícil de xestionar, porque saben que están nun sitio onde están a costa de facer o que Rosendo lles demostra que non tiña que ter sucedido en absoluto. Bueno, pois, se isto é o título solo, entón, a ver, o meu interese por documentar esta historia, non, pois, é para evitar eso, que Rosendo talo da anécdota de que trouxera unhas sementes de eucalipto. Outros trouxeron sementes. O problema que o eucalipto non é traer unhas sementes, nin que sexa un árbol ornamental, sino a xestión e o uso que se fixo con ele en este país. Levo-me estrellado aí desde a miña tese de doutoramento e sobre o circuito da madeira en Galicia, de maneira que desto ainda sei bastante. Esta é unha das cousas polas que eu me din conta de que o millor
era desfacerse deste problema, non? E o segundo objetivo é porque se pudera esta crónica trasladar en algún momento, non o sei, as casualidades da vida, xa o dirá, a un documento cinematográfico, non? Porque xa Rosendo merece, porque ademais el xa naquel momento digamos, artellou elementos de impacto visual de todo tipo. É dicir, el reclamou ao seu irmán para que fora como fotógrafo ali, pero que aprendera antes fotografía, estamos falando deso, do ano 1850, e iso foi o que fixo. Mas é que temos moito material, hai moito material fotográfico e hai moito material de impacto, logo salirán algunhas anécdotas, non? De maneira que, casi como que el estuera dicindo algún día, ao mellor todo isto se pode contar e recrear ao grande, non? E o grande que temos agora sería ese soporte, non? Eu creo que noutros países isto xa se tería feito. Probablemente no Reino Unido a BBC, que sería a ferramenta adecuada, podería, por algúns motivos, pero dado a naturaleza do tema, dudo que a BBC se metera neste charco tamén. Como dudo, teñenme transmitido que en estes momentos o audiovisual australiano en general, mellor tampouco está para demasiadas alegrías sobre este tema. Pero, desde logo, bueno, nós, se tuviéramos unha compañía de Radio Televisión de Galicia que non se dedicara ao que se dedica, pois, o mellor sí. Bueno, pois, se conseguís esas dúas cousas de desmitificar ese papel e arrastrar a alguén a este outro terreno, xa me daría por satisfeito. Entón, Rosendo, dende que aterriza ali, nas terras dos aborixes australianos, e aquí comeza esa súa primeira grandeza humana, deuse conta de algo que só os antropólogos máis lúcidos e recentes teñen documentado. No ano 1962, moito máis tarde, o antropólogo Claude Lévi-Strauss escribe: pocas civilizaciones, leo en castelán, a cita está tomada del Pensamiento Salvaje, edición en castelán, pocas civilizaciones, tanto como la australiana, parecen haber poseído el gusto de la erudición, de la reflexión intelectual, de lo que a veces parece ser dandismo intelectual, por más extraña que pueda parecer la expresión, cuando se la aplica a hombres cuyo nivel de vida material es tan rudimentario. Está falando unha persona de un extremado nivel cultural occidental e está reconocendo aos aborígenes australianos nos anos 60 a dandismo intelectual, é dicir, uns tipos, isto logo recientemente, outras lecturas moi recientes xa, moi recientes, pero bueno, son hai que buscalas, non? Estamos en presencia de, e Rosendo deuse conta, de interlocutores que teñen unha finura en cuanto empezas a saber conversar con eles, unha finura intelectual desacostumbrada. É dicir, unhos polemistas de moito cuidado e con argumentacións moi afinadas. Bueno, isto é o que reconoceu xa no ano 60 Claude Lévi-Strauss. Claro, decir isto cuando en aquel momento se estaba a producir en Australia por vez primeira ese contacto de dimensións casi extraterrestres entre a cultura occidental con unha economía industrial e de mercado e a cultura desos povos chamados en historia, non teñen historia escrita, que viviran illados nesas terras durante dúcias de milleiros de anos como cazadores recolectores, unha situación, por lo tanto, moito máis extrema que o contacto que se vivira en América ou en África. Ainda en eses sitios, cando chegan portugueses ou cando chegan españoles, atopan, digamos, povos máis evolucionados, se se quere, ou noutras fases, non? Mesmo agrarias, mesmo xa con certos asentamentos, non, isto é, estamos moito antes, non? E, por lo tanto, Lévi-Strauss dice ao fío do contacto cos aborígenes australianos esta cita que me quedou: a humanidade nunca coñeceu
agora a traducir, non? Unha experiencia tan angustiosa e nunca coñecerá outra semellante, a non ser que se revele algún planeta a millóns de kilómetros de distancia habitado por seres sensibles. O sea, o contacto é desta dimensión. Claro, a diferencia de moitos outros, xa foran creentes, porque hubo moitos frailes que antes intentaron entrar en contacto cos aborígenes australianos, non? Ou non creentes, moitos negociantes, agricultores, colonos. El tomará moi en serio a súa cultura, Rosendo. Rachará coa teima do supremacismo e sumisión que dominaba na Australia do seu tempo. Segundo esta idea, mentras a maioría dos brancos proclamaban que os aborígenes eran bestas, era así, por tanto non pasaba nada porque morreran todos e desapareceran todos, os aborígenes daban en sospeitar que os blancos eran deuses. E algunos facíanse pasar por eso, como que viñan do espacio exterior, como se foran deuses, non? Dice Levi Strauss que o procedimento dos aborígenes era máis digno de seres racionais. O sea, que era moito máis digno considerar que alguén era un deus, ainda que non o fose en absoluto, non? Que considerar que alguén era unha bestia. Rosendo, Frade Vieito, seguía nisto os camiños do dominico Bartolomé de las Casas e das posteriores reduccións xesuíticas en América. Aínda que el aquí forzou muitísimo máis o argumento, porque estos non eran mestizos, ni eran xente máis ou menos do color, porque aquí estábamos noutro nivel. E el negará aquí as dúas hipótesis. Aquí fago unha cita textual, de vez en cando Fareina, non? Dice, se un pobre europeo se extravía, non son os nativos os que o devolven ao camiño en Australia, porque non poden concibir como nós, que sabemos tantas cousas, tampouco sabemos vagar polo bosque ao noso antojo. Un europeo morrería de fame no mesmo lugar no que un australiano come moi ao seu ancho. Son moitas as plantas nas que se alimenta e pódese dicir que atopa caza, raíces, bulbos de plantas alimenticias por todas partes. Engade, camiñando cun aire soberbio e altivo, ocupado, examinando cuidadosamente todo o que atopa para procurar comida, e nisto emprega todos os seus sentidos, que no estado salvaxe posúe o home ata un grau que nos resulta moi difícil formarnos unha idea plena. Esta é a súa percepción. Rosendo recoñeceu unha cultura non baseada na propiedade parcelada das nosas latitudes, mesmo nas de Galicia, das que viñan, e profundamente respetuosa co medio natural, sen historia escrita, pero cunha afinada cultura oral. Recoñece unha cultura non baseada na propiedade das nosas latitudes. Cita textual, cada familia fórmase como unha bisbal, propia e exclusiva, que é usada en común por familias veciñas que conviven en boa armonía. Isto é o que el ve. Unha cultura profundamente respetuosa co medio natural, pois observa Rosendo, volvo a citar, como todos os nómadas, os australianos non teñen casas fixas nin covas, e son os días de choiva as súas mulleres construen unha cabana que abandonan en canto tempo volve a calmar. Daquela botan ao lume todo o marco e o teito da cabana, de tal xeito que o día seguinte ao sair daquel lugar non queda ningún só rastro dela. Pegada ecolóxica moi pequena, verdad? E isto durante 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, 6.000, 7.000, 8.000, 9.000, 10.000 anos. Nos llegamos aquí 1.500 e sabedes como acabará isto, non? Unha cultura sen historia escrita, pero cunha afinada cultura oral, pois engade, malia falta de registros e testemunhas, e a pesar de non ter ningún medio para fixar os seus pensamentos con sinais convencionais ou gravalos en madeira ou noutros materiais, os indígenas, en poucas palabras, ditos como frases, comunican as súas ideas con tal enerxía e dulzura como a nós nas abundantes riquezas das nosas linguas. Moitas menos palabras, a mesma profundidade. Logo teremos por aí un exemplo reciente de un aborigen
que demostra que efectivamente a Rosendo non está inventando. Efectivamente, con isto, pois unha cultura que se mantivo estable durante dúcias de miles de anos, como anotou este biólogo e paleontólogo de novo, muito máis tarde, no ano 2003, falando dos australianos, dixo unha cultura que se mantén estable durante dúcias de miles de anos, pois debe conter, dice Gauss, non poucas cousas valiosas. E Rosendo tivo claro un século antes. Tal era a cultura aborixe australiana que Rosendo Salvado tivo a sabedoría de apreciar, unha cultura que nos superou no uso da vista, o oído, o olfato, o gusto, o tacto, e na que non era raro chegar xa daquela os 70 anos de vida. Vale, recoñecido isto, logo ven o que sería moi longo de contar, pero bueno, chega esa ilustración, o que é capaz de construir Rosendo Elí. En fin, con as axudas que lle dá a propagación da fe de Roma, pero moitas veces cos obstáculos que ten que salvar, en fin, todo eso está aí contado, é moi interesante de ler, non? Pero o complexo social e religioso de Nova Nursia, que aparece aí recollido, é como unha especie de arca, ou nave, arca de Noé, de refuxio frente a un gigantesco cataclismo social que os vai expropiar da súa base alimentaria de vida. Ele se conta non quedaba. Ele intentou vivir con eles como nómada, pero viu que eso nin ele era capaz, nin eso era unha alternativa dada a deriva que levaba a colonización do país. Entón, non lle queda outra decir, bueno, eu podo estar quieto e se consigo ter aquí a un grupo de aborixes o máis numeroso posible para demostrar o que creo que hai que demostrar, pois xa bastante, non? Porque Darwin, no ano 39, cando chega ali, dice: o estado da sociedade foi para min unha decepción. Fala da sociedade inglesa. Ao principio dice que queda asombrado, pero logo rápidamente ve como funciona aquilo todo. Dice: os que pola súa posición deberían ter unha conducta máis digna levan tal vida que case non poden ser tratados por xente honesta. Toda a poboación, tanto rica como pobre, ten un obxectivo: gañar cuartos. Entre as clases superiores só falan dunha cousa: Alá e a cría de carneros. E iso, cas consecuencias que ten respecto dos habitantes que ali. Por iso non debe extrañarnos que Rosendo anote, dice: si exterminamos os canguros da Matogueira, non temos dereito a queixarnos de que os homes que ali vivían maten o noso gando ou as nosas ovellas, xa que teñen que vivir co que consideran un dereito tan sólido como o noso. Quitamos a terra e agora empezamos a quitarles a comida. Que será o seguinte? Isto é todo o que podemos facer por eles en compensación? É ese o método, o xeito polo que pretendemos civilizalos? Isto sin esquecer algo que constatou Darwin, que cada vez que se produce un contacto de povos nómadas con povos gandeiros, pois, como éramos colonos europeos, pois vaise superpoñer unha crise alimentaria e unha crise sanitaria. Vamos a transmitir cantidad de enfermedades para os que eles non estaban para nada protegidos, non? E crucialmente Rosendo observa que os colonos e os aborixes teñen posicións moi diferentes sobre un tema crucial: a terra. En Australia Occidental, os indígenas eran nómadas que non tiñan un sentido da propiedade vinculado a determinadas zonas e que vivían da caza e da recolección. Era unha cultura neolítica, de recolectores e cazadores de alimentos, que tiñan evolucionado de forma illada, absolutamente illada, no mundo, e que era excepcionalmente arcaica e unitaria. Nese mundo, Rosendo anota: o salvaxe nunca garda ningún alimento dun día para o outro. E se a súa caza é tan abundante que a súa familia non lle chega para comelo todo nun día, invita as familias vecinas. Claro, non fai falta ser ecologista para compartir este diagnóstico.
Eu agora leo nun libro reciente, non vou a dicir de quen, leo o seguinte, en castelán. Desde luego, en estas regiones australianas se asentaron únicamente europeos, estaban habitadas por una amplia variedad de pueblo 12.000 años antes. Aquellas personas fueron asesinadas, esclavizadas, despojadas de sus tierras y engañadas, o bien murieron como consecuencia de enfermedades importadas desde Europa. En su mayor parte, esos grupos indígenas no tenían nada parecido a los derechos de propiedad europeos, con su maquinaria de revisiones catastrales, registros de la propiedad y sistemas judiciales. Por el contrario, como pueblos ganaderos o cazadores-recolectores, disfrutaban de lo que hoy en día se describiría como derecho al forraje, derecho de usufructo o derecho de paso o acceso. No cabe duda de que los derechos de propiedad de estilo europeo hicieron que la tierra fuera mucho más productiva. Y es posible que este aumento de la productividad mejorase el nivel de vida de todo el mundo, incluyendo el de aquellos desprovistos de sus tierras, si no fueron exterminados. Pero al fin no justifica necesariamente los medios. Los pueblos indígenas perdieron mucho más que sus tierras. Perdieron su forma de vida a medida que sus tierras se convertían en propiedad privada moderna. Y esto, claro, decilo no ano 2022 por un intelectual liberal como Francisco Fukuyama, pois é darlle a razón a Rosendo moitos anos despois, e non desde posicións extremistas de ninguna naturaleza. Desmonta, por lo tanto, Fukuyama aí o truco globalizador imperialista da terra nullius ou terra de ninguén. E a vista de que ese mundo está a derrubarse, Rosendo chegará a unha conclusión rotunda coa que tivo que polemizar coa xerarquía eclesiástica da época, tendo que viaxar máis dunha vez a Roma para defender a súa posición, acadar unha autonomía económica para a súa misión. Para facelo, o cerne económico da misión, o que se conseguía liquidez para abastecerse doutras mercadorías, era a actividade gandeira de ovellas, unha produción estimada de 9.000 kilos de la ao ano, que se complementaba con porcos, 100 vacas de leite e non menos cabalos. Volvo un momento atrás. Aí. E cito a Rosendo. Acusáronme de converter a Nova Nursia nunha misión de ovellas e de gando, pois quen así o pense debería vir traballar aquí entre os indígenas sen ter ao mesmo tempo medios de apoio. Isto pode ser factible en outro lugar, pero non para os aborixes de Australia. Cando cheguei a Australia non tiña idea de como cultivar ou criar ovellas. O meu ideal entón era ensinarles aos salvajes a religión cristiá, mentras o meu bispo se ocuparía das miñas necesidades materiais. Porén, este ideal pronto sería destruído pola dura realidade que ali se vivía. Esas duras experiencias ensinaronme a traballar na miña misión. Chamanlle esta misión unha granxa de ovellas. Din que non somos pastores de homes, senón pastores de ovellas. Non sería mellor que eses piadosos señores que así falan metesen as mans no peto e nos proporcionasen os medios para alimentar e apoiar a estes desafortunados indígenas e así os levasen a Deus? O que outros fan a través de ventas de calidade, doazóns de iglesias ou coxas de arte ou similares, os meus pobres irmáns e eu estamos facendo coa suor das nosas frontes. Foi así capaz de construir unha misión para uns poucos refugiados. Se Rosendo deu unha alternativa civilizada aos refugiados do espolio gandeiro dos colonos ingleses, se outros, como dixen xa antes, non o imitaron desde o ano 1900, xa non era por non ser posible. Hoxe, e agora veño a actualidade, temos outros refugiados a escala global, polo espolio invisible, chapapote climático, das capacidades agrarias de amplias zonas da terra. Serán os refugiados climáticos que chegan ás costas europeas dende África, por exemplo, como días atrás a Córcega, non? Ahora, pode asumir como Rosendo os refugiados dentro do propio continente australiano, ou pode asumir, isto toca nos a nós, profesional ou natural, os refugiados climáticos do conxunto do planeta, que están a suceder. E aquí é onde traigo a cita de un aborixe. Tela, Sobre este colapso globalizador, un dos últimos supervivintes do xenocidio e espolio occidental en Australia deixou escrito no ano 1991
mundo, penso eu, e clarividente mensaxe, na liña daquel dandismo intelectual que anotaba Lévi-Strauss. E este é a orixe, este é o mapa das zonas, curiosamente, que están co impacto do colapso climático sobre os recursos alimentarios con maior intensidade no mundo. Evidentemente non son en general as latitudes que crean ou que crearon hasta ahora os problemas de cambio climático. Ben, pois Kakadu-man, este señor que está aí, dice o seguinte sobre a extracción e uso masivo de combustibles fósiles, que, de xeito casi visible, verdad, está detrás dos refugiados climáticos que empeza a ver e haberá cada vez con maior intensidade. E dice entón Kakadu-man sobre isto dos combustibles fósiles, dice, aquí a cita, teño en castelán e leo en castelán: si lo tocas, que refires aos hidrocarburos, si lo tocas, puedes tener un ciclón, fuertes lluvias o una inundación. No solo aquí. Podrías matar a alguien en otro sitio. Podrías matarle en otro país. No puedes tocarlo. Bien, por todo o que veño de resumir e o que no libro se detalla, o empeño de Rosendo na Australia deses anos 1850-1900 fai de, penso eu, un dos galegos dos que un pode estar máis orgullosos polo mundo, dos que na miña humilde opinión máis prestixio nos dan. O seu cosmopolitismo global, o ser un políglota moi culto, as súas relacións institucionais, todo iso e máis puxo ao servicio daquela misión. Unha misión que se podería calificar como unha balsa no medio dun xigantesco naufraxio. Unha balsa coa que Rosendo conseguiría facer e demostrar que un pequeno grupo de aborixes estaba o suficientemente preparado para resistir o xigantesco choque ao que o sometera a chamada civilización occidental. Fronte a unha inmensa maioría, el tiño claro, cita textual: non podo convencerme da teoría de que estes homes son incapaces de mellorar e de que a súa extinción, a medida que a raza branca penetra no país, é unha necesidade insuperable. Algo que, moi tarde, reconocería o goberno australiano. No ano 2007 hai unha placa ahora no monumento que hai en Tui, donde se reconoce que a súa labor excepcional. Ese reconocemento tardío e é valioso porque en Australia non é fácil reconocer isto, por razóns que espero que queden claras, non? E fixo, ademais, claro, con efectos mediáticos que hoxe diríamos que son para sacarse o sombreiro, non? El dáse conta de que teñen unha base, unha cultura oral e non escrita, e aí ve unha grande posibilidade, non? E non ve un problema. Anota textualmente: o salvaxe sempre canta. Canta tranquilo e alegre, canta se está de mal humor, canta cando ten fame ou sede, canta cando está farto, nunha palabra, canta sempre que está sentado na casa. Mais lonxe de ser unha perda, Rosendo estaba na seira de demostrar que aquela cultura oral do bosque podía asimilar a nosa cultura musical occidental. Canta, vamos a demostrar. E, segundo el, os europeos que escoitaban o coro aborixe da misión de Nova Bursia dicían non podían creer que fosen nativos os que cantaban. E deu-me unha gran satisfacción causar a mesma impresión a moitos visitantes. Como iban a cantar, repertorio culto occidental a personas que se supoñía que estaban no nivel dos animais ou dos signos. De maneira que, co paso do tempo, a misión contará con un grupo de corda, formado por unha vintena de aborixes e unha banda de vento. Pola súa banda, a banda de música tamén estuvo dirixida por un aborixe, que a súa vez colaborou co coro.
bueno, para caerse de espaldas, non? No seu repertorio non se ofrecía música sacra ou clásica, senón tamén pezas de repertorio popular español, e mesmo música aborixe adaptada para o seu. Os europeos de Australia tampouco se podían creer, e hai máis tela por este lado, pero que unha muller aborixe manexase o telégrafo á perfección. Este é o coro, e aí está. Na crónica de Rosendo, e isto foi reconocido en medios de comunicación da época, era a mellor operadora de telégrafo de toda a colonia, que non eran poucas e todas europeas. É cita textual dele, pero o enorme xeral prexuicio que se tiña contra os indígenas, creendo que non eran superiores aos animais e incapaces de ningún tipo de educación ou cultura intelectual, fíxolles creer ese feito imposible, que, aínda que era innegable, destruiu por sí só todas as súas opinións preconcebidas no sentido contrario. E xa, para rematar cos efectos mediáticos, e aquí como sucederá algo bastante máis tarde co rugby e Mandela, ya en película, non se lle escapou a Rosendo moito antes que para os ingleses calquera que xogase ben o cricket debía ser un cabaleiro ou algún tipo de ser superior. Non dubidaba que para os ingleses os aborixes que sabían xogar ben o cricket serían considerados máis civilizados que se amosasen coñecer de memoria a filosofía de Santo Tomás de Aquino. E dito e feito, non? Tal era a paixón dos aborixes da misión por este deporte que o equipo camiñaría hacia cidades próximas para xogar os partidos. No ano 1881 ganaría un trofeo e por un motivo semellante pasarían a ser obxecto dunha reportaxe na revista inglesa de Graphic. A conclusión de Rosendo era contundente, claro, cita textual: os indígenas demostraron aos ingleses que non son parvos, ni moito menos bestas, senón que son capaces de ser civilizados e de asimilar a cultura intelectual que moitos lles negaban. Pero hai que ter en conta que en ese momento, no ano 1859-60, existía en Londres unha sociedade etnolóxica británica chea de racistas e de genocidas, presuntamente basándose no evolucionismo darwiniano. Ese era o contexto no que ele estaba demostrando todo isto. Bueno, pois dice que eso, que cando o río ainda soa auga leva. En estos, un intelectual recente e reconhecido intelectual australiano, Ted Trainer, investigador universitario, autor de un ensayo recomendable sobre consumismo insostible, en castelán editado La vía de la simplicidad, pois algo debeu beber das culturas previas, verdad? Nese libro, La vía de la simplicidad, de Trainer, e estamos falando do ano 2017, máis de 100 anos despois, textualmente anota: la situación de los pueblos indígenas es una ignominia vergonzosa, que dio como australiano. Ainda é. Por lo tanto, volvendo a este Tudense universal, non deixa de ser unha ironía que para acadar estes obxectivos tivese que suplicar a todos os seus coñecidos no Vaticano, por exemplo, non ser nomeado bispo de Porto Victoria no ano 1848. Bueno, fixo bastantes viaxes, algúns deles están aí nese mapa, levaban 3 meses ida e 3 meses volta cada viaxe, hasta que ao final se pudo pasar polo canal do Suez, pero eran viaxes, unha vez como leía a crónica, que eran obligados polos obstáculos que lle poñían o que quería facer. E en un caso, para intentar a ver se non o nombraban o bispo. O máximo, claro, que por certo, bueno, eu falaba de eucalipto, pero esa é outra das cousas que pesan en riba del, non? Trouxe eucalipto e chegou a ser obispo en Australia, xa está. Non, chegou a ser obispo en Australia, non. El textualmente dice: fun 4 décadas bispo dunha terra que nunca cheguei a ver. O sea, el conseguiu, non me anden se querendes, pero vou a seguir facendo o que estou facendo aquí, e deuselle permiso para facer así. Aquelo que en moitos casos deu resultado, subimos para arriba e desfacémonos de ti, verdad? Por qué?
Bueno, porque tiña entre mans cousas máis importantes que facer, non? E hoxe volvo a poñer que temos cousas para as que seguimos precisando xente que se ocupe e se preocupe, non? Tanto dende os povos contactados do actual Brasil, que sigue este tema vivo, pasando turbulencias, pasando pola situación dos refugiados climáticos e alimentarios do sur global, ou os excluídos do norte máis rico, inmigrantes, inmigración ilegal, etc. En definitiva, a construcción, sí, dun mundo e dunha sociedade decentes, non? Traballo agora nun ensayo titulado justamente así, non? Sociedade de mercado ou sociedade decente. Entón, hai desterrados, errantes, refugiados, exiliados, excluídos do sur e do norte, que nos siguen interpelando por algún tipo de nova Murcia, que cada un de nós ainda temos pendente de axudar a construir. E eu é así como vexo a andaina hoxe de Rosén. Un home que transita entre o século XIX e o XXI e que nos pon en riba da mesa un experimento concreto, real, de que outra globalización era posible. Porque, en definitiva, él, para mover a misión, levou toda a tecnoloxía de aquí, levou todos os millóns adiantos, pero puxo ao uso e ao servizo da xente que estaba sendo expoliada. Entón, en suma, e como se ten dito en contados casos, e isto creo que é oportuno aquí, temos o privilexio de ser veciños, sí, porque naceu aí ao lado, hai 200 e pico de anos, non? Moi cativos, veciños, enanos, ao longo de un xigante. Todo o que se faga para coñecer a súa vida australiana creo que será pouco, non por nostalgia, erudita ou localista, sino para mellorar o noso mundo actual. E, bueno, xa é bastante por hoxe. Gracias por a atención. Bueno, como se vos quedou corto? Corto, un poquinho, non? Seguro que tedes bastantes preguntas ou alguna achega que... Bueno, non falei demasiado tempo, creo que foi media hora larga. No, ainda unha hora casi. Unha hora? Sí, Casi. Bueno, empezamos al cuarto, casi cuarto. Pues casi unha hora. Bueno, pois tedes a palabra vos agora. Quedoume a curiosidade, porque esa parte xa leí no libro, pero quedoume a curiosidade da primeira parte. E como foi a intención de marchar para Australia? Era simplemente como misioneiro, no sentido máis clásico de misioneiro? Sí, o que el conta e a peripecia é casi casual, é decir, ele está nunha maquinaria que o servicio, por lo tanto, de a súa orden, non? Vieitos ao servicio da propaganda fide, da propagación da fe, e nun momento determinado, pois, el ademais en ese momento xa está en Italia, porque aí onde acaba a súa formación, e entón algo os leva ao Reino Unido e ali aparece, por razóns obvias, aparece un barco, alguén, unha xente, uns misioneiros que van a ir para Australia. E ele incorporase, e ele e un socio que logo convirtese nun problema gordísimo para ele, Ferrer, ou como é? Serra. Sí. Serra, os dous vanse como amigos, como compañeiros, verdad? Van e incorporanse a esa expedición.
digamos que está organizada ao marxen da súa vontade, dentro da maquinaria habitual, sobre todo, claro, do Reino Unido para Australia, porque salen de aí. E entón, o bo do asunto é que sai aí, pero moi rapidamente, e iso contase aí de verdade, non? Pero moi rapidamente van quedando sós Serra e el, porque o resto da xente que foi naquela expedición, pois serían religiosos que foron naquela expedición, fixeron un acomodo habitual, que poñerse ao servicio dos colonos. É dicir, nas iglesias, nos monasterios, había conventos, había de todo, pero dentro, nas cidades, na zona, en este caso, do oeste de Australia, quedaban ali nas cidades, e entón, ali, bueno, onde máis doado era facer o traballo apostólico, digamos. Pero estes dous querían outra cousa, querían entrar en contacto cos aborixes. Entón, xa se conta aí, ao principio, bueno, teñen un primeiro contacto que era o habitual, non? Era atoparse con aborixes que estaban xa como especie de lumpen nas cidades, absolutamente xente degradada polo contacto xa ca civilización occidental, e entón andaban por aí, pois, como mendigos, non? Como refugiados ou inmigrantes do propio país, non? Pero, bueno, a pesar de que Rosendo observa e dice que bueno, que non é unha gran sensación inicial a que ten, pero rápido dice, non, pero eu quero ver esta xente, quero ver onde están, de onde ven, onde están, de onde ven esta xente. E esa é a vontade, ese é o momento en que el, hasta aí tampouco é original, iso intentaron moitos outros, non? Donde empeza a ser original é cando, facendo ese esforzo de entrar en contacto cos aborixes que andaban xa errantes, un pouco escapando da avalancha que se lles viña encima, el, e hai casi unha narración que recordábamos antes de tomando un café, hai unha narración ao redor dun recurso de auga, dunha charca de auga, aí establecese aí xa un toma e daca, donde entón ele inmediatamente, a partir de aí, ele empeza xa a darse conta do que ten que facer. Intenta, como dixe en un momento, erróneamente ir con eles e acompañalos para conocelos e tal, pero ve que aquilo é tremendo, non? Que hai que estar moi preparados para... E, bueno, e pouco a pouco ven todo máis, pero a pregunta inicial eu creo que é unha cuestión casual. El vai ao Reino Unido, no Reino Unido podía terse sucedido que salira unha embarcación ou un barco probablemente para calquer outro destino colonial, bien, pero, bueno, el como galego, e este era outro registro que era interesante, non? Moitos galegos emigraron naquelas épocas hacia latitudes moi distantes, non? E chegaron non a sitios tan singulares, non? Pero chegaron a sitios, bueno, pois, moitas veces de forma bastante casual. Os primeiros, desde logo, os que viñan despois, o mellor xa non tanto, que o reclamaban, non? Bien, e tamén é certo que eso, sin intentar poñer a mesma altura, non? Pero, bueno, que moitos galegos demostraron que eran capaces de facer, curiosamente, lonxe, o que aquí, o mellor, non era moi fácil de facer, non? Eu creo que en algunha cousa que leín sobre Rosendo, que el debía ter unha hipótese sobre este tema, sobre por que en Galicia, concretamente, non éramos capaces de facer o que se podía facer. Porque demostrou naquela misión montar unha explotación agropecuaria absolutamente avanzada. Vamos a anos luz do que aquí había naquele momento, en Galicia. Leva en aquel momento colleitadoras a vapor, a misión, en fin, de todo, non? Entón, sí, bueno, centrouse naquelo, porque lle parecía que era o mellor máis fácil que o que habría que facer aquí, non sei.
deixemos así como un pouco Mira, hai varias citas no libro de Américo Vespucio, Sí. Las cartas de Díaz. Sí. Hai como un paralelismo, unha similitude na opinión de un e de outro, non? Un pouco. Vamos a ver, podía tamén, de feito, supoño que se non as hai sería de casualidade, podía velas de Rousseau tamén. Dicir, hai unha época, a min gustoume moito, bueno, vou deixar, tampouco non vou a ser somente propagandista do meu, non? Gustoume moito cruzarme con un libro recente, un libro, moi recente, donde se revisa todo isto de maneira moi extensa, moi amplia. Son 600 páxinas, non? Para a miña perplexidade, a contrario do que dicía aquí, é un libro que xa vai pola terceira edición. E aí faise digo ao título, faise aí unha revisión de todo isto, non? Hai un momento, e Rosendo podía conocer algunhas destas cousas xa, hai un momento en que Rousseau, Montaigne, moito antes, cando se producen os primeiros contactos ca colonización da América, que o mundo europeo ten que empezar a mover un pouco as súas neuronas, porque empezan a aparecer a veces crónicas como as de Américo Vespucio que dicen, coño, pero se esta xente está aquí fantásticamente, se nós vimos aquí a fastidiarnos. Este relato recolle Rousseau, dende logo, recolle Montaigne, recolle logo moitos, e aí hai, por lo tanto, un tema de debate de fondo, non só os australianos, estes tamén, probablemente este con moita máis envergadura histórica, pero isto de que nós somos, como teño escrito en algún outro sitio, nós somos o cumio do progreso social, esa visión da etapa, primeiro son agricultores, recolectores, cazadores, recolectores, logo somos agricultores, logo unha fase industrial, logo estamos na digital, e nós somos o pináculo da Torre Eiffel e chegamos ali xa arriba de todo, non? E todo o demais é para que nós chegáramos ali. Bueno, este é un relato que nos pode gustar moito porque nos fai ser os campeóns da película, pode estar absolutamente equivocado. E para dinamitar este relato tan evolucionista, aparentemente, este libro que me reconfortou a topar, un libro do ano 2022 que se titula El amanecer de todo. El amanecer de todo, de dous grandes investigadores, non teño que o nome, pero bueno, en este libro o que se revisa é todo este material para decir o que hai un rato, dixen, eles eran bestias e nós éramos deuses, eles eran ignorantes, estaban nun camiño equivocado, ou solamente foron a base para que nós viñéramos despois. Todo este relato se lle pode dar moitas voltas. E esta xente, dous autores que non teño aquí o nome, pero en este título, El amanecer de todo, en editorial Ariel, do ano 2022. É un libro impresionante porque se centra aí. E, hombre, é un libro que, se Rosendo hubiera tido naquel momento, diría, bueno, isto é o que efectivamente eu penso, este é o meu enfoque. E todas esas citas, tamén o que pasou en boa medida cos relatos que traían as misións xesuíticas en América tamén moito antes de todo isto, que a veces claro, había cousas que eran difíciles de encaixar, desde logo costumes sociais, libertades sociais que en Europa parecían estrafalarias, maneiras de resolver a economía e o progreso tecnolóxico. Bueno, pois a todo isto creo que con moito sentido por exemplo, este ensayo lle dá un bon repaso e a mí
me permitiu mover as neuronas tamén para decir, caramba, a ver si aquí nos estábamos creendo que non somos os chamados a ser o cumio final da civilización, e non somos máis, ao mellor vistos con perspectiva, que un camiño que se demostrou, como tantos outros, con un colapso garantizado, non? Así que, pois eso, máis humildade, e con ese punto de vista, seguro que non hubiera pasado o que pasou en Australia con esta xente, non? Si chegáramos así. E se chegáramos como ahora mismo, pois dá a sensación de que parte da sociedade brasileña, quere xestionar os últimos reductos de xentes aínda non contactadas. Pero sempre é o mismo. Xa o escribiu Conrad tamén, que anduvo por aí. A avaricia e a codicia está detrás. O sea, nos podemos contar todas as películas intelectuales que queramos, verdad? Pero ao final, a capacidade que temos de poñelas ao servicio da codicia e da avaricia é impresionante. Así que, bueno, o que se poda facer en Brasil ben feito vai a ser, si se pode, e non vai ser fácil, contra a avaricia e a codicia. E o que podamos facer para evitar os refugiados climáticos no conxunto do planeta tamén vai ser contra a avaricia e a codicia e probablemente contra o consumismo de nós mesmos. Uns máis e outros menos, evidentemente. Pero tamén aí podemos estar atrapados en algún bucle do que deberíamos salir. Por exemplo, Ted Trainer traballa nesa dirección, o que hai un rato citaba un intelectual que está aí, e me gustaría pensar, non me conozco a ese nivel como para pensar que parte do seu discurso, a vía da simplicidade, ten que ver co que el conoce das sociedades aborígenes australianas, porque seguramente non é difícil imaginar. Bueno, unha curiosidade, non? Vostede cando cita a Charles Darwin, fala de Darwin. Cando fala de Fray Rosendo Salvado Ortega, fala de Rosendo. Por qué? Porque habitual é referirse a ele como Padre Salvado. No, eu poñer Rosendo Salvado. Digo, porque Charles, se digo Charles, que non se me entende, non? Charles Darwin, pero Rosendo entre nós xa se sabe que nos, a pesar de que hubo aí un momento, creo que desafortunado, pero bueno, a intención era boa, non? Creo que se fixo un esforzo, unha especie de audiovisual, unha xornada, e mezclaron a Rosendo, o roquero, con Rosendo Salvado, verdad? Porque se chamaban Rosendo os dous, non? Eu, cando vin eso, eu entendí, me fixeron o de Tui, e conozco a xente que o fixo ca mellor intención, pero, bueno, hombre, por chamarte Rosendo tampouco vamos a... Entón, Rosendo Salvado, e Rosendo chega. No, Fray Rosendo non, porque o de Fraile, o bispo Rosendo, sería poñerlle un título que eu creo que el, polo que eu conozco, el o que lle interesaba é que se fale do que fixo, non? Que isto é importante. E logo Rosendo, sí, Rosendo é a maneira que temos aquí máis coloquial de dirixirnos unha aos outros, non? Bueno, aquí, porque eu cando colaboro aí con uns amigos en Cerveira, aí non, aí tratante de señor Albino, Dios mío, non hai maneira de romper eso. Aí son así, pero eu digo, Carlos, non, son incapaces. Pero era unha simple curiosidade, porque eu viví nunha rúa que se chamaba Fray Rosendo Salvado en Santiago, e sempre, bueno... Sí, esa foi a primeira, eu como estudante, a primeira vez que foi nesa rúa, eu vin aquelo Fray Rosendo Salvado, non sabía nada. E dixen, pero quedou o asunto, non? E logo un día, a casualidade levoume a traballar a Tui como profesor. Cheguei a Tui e xa sabía algo máis, porque, bueno, xa andaba o Eucalipto tamén, dice, o Eucalipto tal, e entón en Tui, e entón aí foi onde xa rapidamente dixen, non, aquí hai que tomarse un pouco máis en serio isto, non? E sí, eu creo que, para mí xa é Rosendo, eu creo que si aquí salen 10 rosendistas
hoxe máis ou menos convencidos, pois xa estábamos ben, e o dos obispos e os frailes está ben, eu digo explícitamente, eu fago unha lectura a confesional, todo, ou laica ou agnóstica, todo o que a documentación, é obvio que é documentación que ten, digamos, ten un encaixe dentro da institución da Iglesia. Casi toda a documentación, ao final, está controlada ou está respaldada ou está guardada, custodiada. É así. Es decir, estamos falando de unha institución que leva centos e centos de anos, non? Entón, estos son palabras maiores. E a min pareceume que, en algún sentido, estou convencido de que isto é así, de que o teñen, lóxicamente, que o teñen o relato, queren o controlar eles a súa maneira. E digo isto porque, a pesar de que a min se me deron facilidades para acceder aos arquivos fotográficos, tanto na Catedral de Tui como no Mosteiro de Trasmañón, sin embargo, unha vez que eu lles fixen chegar este libro, unha vez editado, a todos os que me axudaron para conseguirlo, non tuve ninguna reacción. O sea, nadie me dixo nada. O silencio máis sepulcral, digamos, reaccionou ao meu esforzo. E isto marca que hai institucións que queren, non é o único caso, moitas institucións queren controlar o relato, que ahora se chama o relato. Os partidos queren controlar o seu relato, os bancos centrales queren controlar o seu relato, e unha institución como a Iglesia Católica, vale, como non vai querer controlar o seu relato? Habendo como hai aquí, e eles saben, moitas chispas. Aquí hai moitas cousas que non cuadran a nada que furgue un nelas, porque, bueno, hai hasta xente que hai que cortarlle de alguna maneira a cabeza. O amigo Serra, ao final, teñen o que votar da institución, porque aquilo era xa un sinvergüenza, como hai agora en moitos sitios, non? Era solamente unha curiosidade, non? Xa. Realmente a pregunta que quería facer era outra, era por si xa digo había alguna cosa especial sobre o nome da Consello. Realmente o que quería saber era si Rosendo, como vai decir, non? Coñecía a experiencia dos jesuítas no Paraguai, na Chiquitavilla, en Bolivia. Estou convencido de que sí. Que realmente foi unha obra, bueno, con moito máis fortuna histórica, non? Sí. Foi dunha compañía, non? Sí. No, eu estou convencido de que él coñecía a peripecia de Bartolomé de las Casas, tiña que conocela é un dominico, non? Que acaba sendo obispo de Chiapas, non? As reduccións jesuíticas xa desde os anos 1639. Sí, pero todo eso conocendo, non o hubiera preparado para o que él tuvo que resolver cuando entra en contacto cos negros australianos, recolectores e cazadores, porque con calquera desos outros hubiera funcionado o sistema que él levaba na cabeza de como montar unha misión e de como había que facer, pero isto era, digamos, isto era caer no tempo a unha profundidade moito maior, e polo tanto eso ninguén o tiña. Claro, outros frailes de outras órdenes intentaron cos australianos, pero non conseguiron nada. El dice, e de alguma maneira presume, con razón, que cando lle dice, vamos a ver como podíamos repetir isto, eu sei como son, non? E sei o que me levou a mí facer isto, a ver como non é nada fácil, non? Entón, eu imagino, non me fai falta ter probas, non? Que unha persona como el tiña un conocemento moi amplio dos que se enfrentaran a situacións semellantes no pasado na súa institución,
pero el ten que improvisar ali. El ten que, o sea, aí non vale levar bibliografía, ni levar literatura, aí o que vale é poñerse cas mans a masa. E poñerse nun contexto social explosivo. Explosivo, porque cando un lee agora el amanecer de todo, no momento en que está estos autores reconstruindo o ambiente intelectual que se vive en Europa respecto dos povos, digamos, primitivos, no século XIX, é para salir correndo. O sea, é tremendo, non? Entón, bueno, claro, el chega a Londres con un par de aborígenes. Ten a desgracia, ademais, de que morren contagiados por enfermedades, non? Pero claro, e non os leva como era o habitual, porque algúns levábamos como animais de fe, de circo, cando non levaban tamén xente morta que estaba momificada e tal, que debe haber en algúns museos en Navarra, verdad? Non, leva para decir, no, que esta xente acaba de ordenalos sacerdotes o papa. Vale, entón, e se chegas á sociedade esta australiana que acabo de citar, que estaban dedicados a decir que todo eso había que exterminalo, vale, entón, ese é o punto. Ollo, porque ese punto, cos negros, sigue sendo un problema grave en moitos sitios. O sea, en Estados Unidos é un problema que está sin resolver. E ollo que a democracia norteamericana non é un moco de pavo, ou non foi moco de pavo, non sei o que agora, non foi. E, sin embargo, están atascados aí. Entón, bueno, en Sudáfrica vimos o que tuvo que pasar, non? E bueno, e por aquí, por Europa, pois a ver. E en Australia como se ve isto hoxe en día? Pois a mí o que me contan, porque eu creí que tiña a expectativa, por exemplo, de que si houbera un interés, por exemplo, para a televisión de Galicia, eu sei que en Australia é un sector audiovisual moi potente. E, por lo tanto, pues, hombre, era moi fácil coller isto e buscar ali un socio e mover, non? Pero o que me chega é que o tema, como dicía Ted Trainer, o tema ali ainda está sin digerir. Pero as institucións públicas... Non, vamos a ver, unha cousa hai que decir, non? E además isto dixo un embaixador español que estuvo ali en Australia e conoce de primeira man o asunto. Si traes veo recientemente este embaixador aquí, cando foi da placa de Tui e tal, e eles de rutina o que fan sempre, se hai alguna proximidade con este tema, é pedir perdón. O sea, calquera autoridade australiana pide perdón. Entras en determinadas bibliotecas en internet, ainda que sexa, e te podes atopar rapidamente cun mensaxe como dicindo aquí metimos a pata, pedimos perdón. Xa non é pouco porque outros ainda nos parece, bueno, agora últimamente, despois de o de Tamames, vamos pedir perdón de que? De que? Non, os australianos actuales, o goberno australiano, os embaixadores, as bibliotecas, asumen que, ahora, como establecer unha reconciliación de fondo legal cos que ainda quedan e de que maneira saldar esa conta. Pois non é fácil. É que a hora da verdade é como se estuveras nun país que tú sabes
pode parecer como os indígenas americanos, non? Que a diferencia é que uns piden dereitos, os negros, pero estes piden dereitos e terras. Sí, Claro. sí, sí. E aí xa se crea un conflito, non? Sí, e non é tanto terras, porque terras en Australia debe haber para todos. Terras que eran deles, quero decir. Terras de calidad, non? Non, eu creo que o problema fundamental é que hai tal cantidad de desastres no sur durante 100 anos, 150 anos, tal cantidad de desastres, de exterminios, de xenocidios, de mortes, que é demasiado bocado para tragar. Sí. E polo tanto, eso, que cuanto menos se ande no tema, pois mellor. E co tempo pasa, e o tempo irá deixando todo un pouco que enfríe, e irán morrendo os últimos, claro. Mentras haxa, non sei onde está, mentras haxa personas así, e aínda nenos, que tal, entón, dicir, e xente que ten unha lectura afinada do que pasou, bueno, pois non foron aínda capaces, digamos, de poñer riba da mesa o que Rosendo lles dixo que había que poñer hai 100 e pico anos, e facelo de maneira radical. Pero é unha asignatura que temos pendientes moitos, Sí, no falta. Bueno, eu estuve en Australia, teño ali un cuñado, e me interesei un pouco por coñecer todo isto. Ali, por un lado, hai un problema, claro, a percepción que tenho, estuve en 2 meses, pero é unha cousa que che contan, vai te a saber a carga de subjetividade que pode ter, pero observas, non? Pero me gusta pois tamén observar. E o que ves é que a sociedade aborixe, daquela, non sei se 400 ou medio millón de aborígenes, bueno, nunha población de 20 millóns de habitantes, de 21 millóns que en Australia, non é moito, pero bueno, ainda que hai, digamos, que é unha sociedade completamente destruída, non? Hai un nivel, un índice de alcoholismo tremendo, porque a mí non teño idea que teño unha palla. E costa, non se integran, é dicir, lles deron territorios, hai moito parque nacional para que os gestionaran, para que tal, e os devolven. Bueno, isto que eu ten, non? Milín, o sea que eu estuve recordo que entrei en algún sitio onde vendían artesanía origen e cadros, que cadros moi interesante e tal, e en concreto un que entrei, pois estaba ali o autor da pintura, estaba sentado ali nunha esquina e que vendía era unha rapaza blanca que era que atendía todo aquilo. O home estaba ali, pero como desinteresado do que pasaba, non? Eu incluso intentei falar con ele, porque marquei un cadro, que viña certificado de autor, non sei que e tal. Claro, eu falaba no meu inglés, pero non, o sea, non se interesou, o sea, que resulta realmente, parece que é moi difícil dar marcha atrás, non? Sí. Bueno, ali hubo logo tamén unha persecución, isto sale en películas, se ve, pois, Australia de Darwin e tal, aquel neno que se escondía porque o viñan a levar para a escola, ou vi algunha película onde se reflexa isto, digamos, pero visto desde ali, non? O sea, hubo unha persecución non solamente de usurpación de terras, de ocupación, de expulsión, sino que ademais unha persecución de destruir a súa cultura, non? Porque estes rapazes que levaban a escola era para sacalos da súa cultura aborixe e meterlle pois, o inglés e a cultura occidental, non? A forza, os rapaces cando podían se escapaban. O sea, hubo unha destrucción total, incluso hubo
Incluso hubo un certo período de loita armada, non tanto de matar granxeiros, pero de matar o gando, cando levaban o gando a ocupar terras, os aborígenes matar o gando. Hubo tamén un momento de cierta... Bueno, estuve en un museo, ¿no? Que había fotos e contaba toda a historia. O sea, é un tema que ahora, digamos, a volta atrás, ainda que parece que hai intentos a partir das disculpas, non en toda esa historia, pero que hai intentos, ¿no? de integralos dentro de territorios que non son precisamente reservas, porque os parques nacionais tamén teñen, digamos, o seu... Aí volvo a ser, vale, eu volvo a ser aí moi rosendista, no sentido de que, vamos a ver, unha cousa, o que non é posible é que agora volvan a ser non contactados. Xa foron contactados, xa foron expulsados, xa foi todo, xa pasou todo o que pasou. Non estamos no momento en que aínda están algúns povos do Brasil, algúns moi poucos. Ese momento xa non existe. Vale. Entón, do que contas, o único que faz de novo é poñer en riba da mesa a tremenda dificultad que sorteou Rosen de facer que xentes acostumbrados a vivir tranquilamente como cazadores recolectores nómadas, facer que se transformen en agricultores. As cousas que están aí no libro que conta Rosendo son, para sacarse o sombreiro, Rosendo, de cando en vez, unha vez, non sei, cada poucos días, deixábaos que se marchasen da misión, porque él sabía que necesitaban vagar polo bush, polo aquelas terras libremente, compromiso de que volver, pero que se foran a desafogar, é dicir, él sabía que estaba forzando, estaba facendo sedentarias a unhas personas que levaban miles de anos sendo de outra maneira. Entón, como non lles iba a tirar aquí? E logo volvía de como, bueno, xa é de nota, como os fai entrar na roda do diñeiro, de tú produces, vendemos e este diñeiro guárdalo nesta caixa, cada nativo tiña unha caixa elina no sitio da misión co seu nome, e cando de vez en cando, entón agora vamos sacar de aquí e vas a comprar o que necesitas para o seguinte movimento da túa explotación agraria, porque o éxito dele era que cada familia acabara sendo unha explotación autónoma dentro da misión, que tuvera, por lo tanto, casa propia, terras propias, gando propio, etc. E consigue facer que uns cuantos fagan esa transformación. Eu volvo de antes. Si él o consigue con uns cuantos, con todos estos trucos, porque sabe que está forzando algo que é moi complicado de conseguir, porque está dando un salto social radical, absoluto, e consigue. Entón, vale, que é moi complicado, que hai moita xente, que se non se fai así de ben non funciona, seguro, que se se fai medianamente mal vaise todo ao garete, seguro, porque a cousa era moi delicada de facer. Entón, as anécdotas concretas, dos problemas concretos que ele ten que resolver, son os que llevaran a un para decir, este tipo tiña moita cabeza para conseguir o que conseguir, verdad? Máis fácil é facelos cantar gregoriano, O sea, eso era máis fácil. Desde logo, era moito máis fácil facelos xogar ao cricket, a pesar de que él sabía que eso era moito máis fotogénico, moito máis impactante. Pero a transformación para facelos autónomos, para vivir autónomamente na súa terra, con unha nova estructura social,
que non lles quedaba máis remedio, visto, que asumir. Ese era o reto. Ese era o reto. E ese probablemente é o reto que se nos plantea a todos ahora de outra maneira. É dicir, como vamos a ter relacións con África subsahariana, todos? É dicir, nos, sociedades occidentais máis ricas, probablemente deberíamos facer o que fixo Rosendo. É dicir, nós teríamos que regalar tecnoloxía, teríamos que levar tecnoloxía, teríamos que enseñar e con moito cuidado todo eso para, si queremos axudar, porque sabemos que se non a nosa máquina productiva os fosfatiza, o sea, non teñen nada que facer. E se non esta lección, valga ahora a salir un pouco do tema, esta lección aprenderon os xaponeses e os chinos. Os xaponeses aprenderon a primeiro e os chinos despois. Aquí, ou temos a mesma tecnoloxía que eles, ou millón, ou acaban con nós. E vales o fixeron. Os xaponeses primeiro, demostrado está, cando decidiron, aquí, se non somos iguales como eles ou millores, non hai nada que facer. E os chinos agora están nese empeño, claramente. É dicir, a nosa soberanía nacional pasa por non depender para nada de todo tal. Entón, por que? Porque nós non somos así de generosos normalmente con aqueles cos que temos relacións sociais. Nós, cando digo, os países ricos do norte, non? Sí. Eu quería comentarte dúas cosas moi breves. Bueno, supoño que pasa por promocionar máis todavía o libro, non? E conseguir entre todos que ese audiovisual tan desexado, a ver si a Toma Alonso Ríos, señora Franio, que coñecedes todos, ten voy a decir unha curta, non é casi unha película por un tudense de pro, como é Vítor Aparicio Abundancia, Vítor Coyote, o músico, non? Fixo un documental, desde un punto de vista, bueno, unha película, un documental. Pois como non vai a ter este home, non? Con todo o que supuso. E logo hai outra cousa. Vamos a ver, aí eu fago un paréntesis. Documentais con material histórico que hai algunha cousa, non moi boa, por menos as que eu conozco, non demasiado boas, pero algunha cousa hai. Outra cousa é crear aquí unha ficción, unha recreación, como se fai normalmente ao grande, non? Entón, isto ten xa, para levantar un proxecto deste tipo, xa son outras gaitas, non? O que si digo, isto sempre o digo, a ver si cuadra por aí, eu teño claro, o Rosendo xa, o protagonista teño claro, é Tosar. Tosar me vale perfectamente como Rosendo, sí. E só fai falta entón que un productor colla a Tosar e diga, mira, vamos a ver, aquí hai un papelón para aparecer no mundo mundial, porque calquer contacto, calquer impulso, calquer anécdota, calquer coincidencia é boa, non? Estas cousas a veces funcionan así. Eu fago o posible, non por mí, sino polo fondo do asunto, porque isto caiga en riba da mesa de... Pero notei que hai unha cousa, non? Eu sei a que personas lle mandei isto, non? E teño para min, por iso teño nombrado así, que hai un prexuicio en algunos sectores, digamos, progres, algunos sectores de izquierdas, como seré, o sea, e agnósticos e tal. Albino, role dun fraile, non? Vamos a estar con role dun fraile, agora con role dun fraile. O sea, a primeira reacción, se non se rompe esa fronteira, se non se rompe eso, non hai máis que pedagogía, non hai máis que intentar facer, pero bueno, e ten que haber alguén que diga, vou a ler isto, a ver, ainda que sea dun fraile, a ver que pasa aquí, porque creo que xoga
xoga en contra de descubrir a esencia do asunto. Pero, bueno, olhe, mándalle, non sei, eu deixo aquí 2 exemplares para a biblioteca, mándalle un exemplar a Víctor. En calquer caso, claro, No me refería a él, digo, o sea, como ejemplo, vamos, que se hizo unha película sobre este home, sobre unha parte da súa vida moi audiovisual, o sea, sí, pero non era un fraile. non era un fraile. Pero é un proxecto que además para levantar en términos cinematográficos é unha cousa gorda. Isto hai que facelo ben, ou mellor non facelo, non é unha cousa gorda. Por eso eu falaba desde o principio de que o habitual é eso, a Televisión de Galicia con un socio australiano e con ese apoio industrial, digamos, ven unha productora e farían falta probablemente máis vínculos. Pero a libertad para meter o dente é absoluta, é plena, non é isto non. Afortunadamente isto non é patrimonio nin propiedade de nadie, nin da Iglesia Católica. Porque ese é outro dos problemas que eu a veces digo, vamos, entre nós, que estamos poucos e non nos escoitan casi, non? Na Televisión de Galicia, isto non. Non, porque aí os teléfonos sonan inmediatamente e, digámoslo así, hai unha orden religiosa que controla moito na Televisión de Galicia. E entón o sea, eles van a facer isto a súa maneira se fixeran. E eles xa farán a súa maneira isto se van a facer. Va a pasar bueno, pero casi como secta, ¿no? Sí, pero bueno. Outra cosa que decir a modo anecdótico, en Tui hai un albergue, vamos a decirlo así, de refugiados tutelado pola Ministerio de Asuntos Sociais do Goberno de España, que tamén, pois, claro, a maioría son refugiados políticos, refugiados de guerra, pero non sei se haberá algún refugiado climático, tamén unha cousa para ter en conta que estamos falando de Tui. Sí, pois mira, ese é unha proposta que eu lle fixen ao actual alcalde de Tui, non sei por quanto tempo, verdad? Díxenlle que, e probablemente esta sería unha das primeiras candidatas a eso, díxenlle, hombre, hai cousas que non costan demasiado e poden desfacer. E unha cousa que poden desfacer, porque ademais o prestixio téndelo casualmente porque son deso concello onde nacer. Vale? E entón, vos nada vos impide, como concello, cada ano dar un premio internacional Rosendo Salvado a colaboración internacional, a loita contra o que queiras, ponlle o rótulo que sea, colle aí todo. E cada ano, non fai falta que se presente ninguén, cada ano vos dándoslle esa distinción a alguén que o mereza. E seguro que na propia Bisbal, na propia comarca, díxenlle, hai 4 ou 5 experiencias de xente que está facendo algo razonable na dirección que lle gustaría a Rosendo que se fixera. E non necesariamente religioso, porque ese é o tema, non porque non, sino por exemplo, si hai un fogar, unha institución que está facendo razonablemente ben un traballo, pois recoñeces eso, así. E entón faz que cada ano eso aparezca, que se visibilice, e ao mellor alguén acaba caendo. Eso é moi boa idea. Bueno, un placer, como sempre, e hasta a próxima.